por certo, dicen Estrela, verdad? Pois é que falta comigo a estrela deste programa, Pili Pampín, por favor, que pase. Moi boa tarde a todos. Moi boa tarde, querido público. Ai, Pili, que programa temos, Estou desexando comenzar, porque ten unha pintaza o noso programa hoxe, Rocío. E ademais vimos a dar cartiños, como sempre, Cartiños, ¿no? por favor, chámenme o 910 77 22 55. Hai un bote de 200 euros nos garabanzos. Chamen, por favor. 617-72255. Teremos, como sempre, o noso concurso de talentos e unha cousiña máis. Dime. Pisará este plato unha gran estrela que debe a súa carreira a Juan Pardo. Ven esos pés? Wow. Imos velo. Quen será esa gran estrela que nos visitará hoxe en Xuntos? Alcanzou a fama por todo o mundo, Pili. Sí. Vendeu máis de 15 millóns de discos gracias a Juan Pardo. Quen será? Desexando coñecelo, por favor. Non o perdan, Note que ensayamos, Isto cheira a éxito. Vamos alá. Qué difícil é isto, señores. Quen dixo que ser un influencer hoxe en día fose doado? Bueno, hoxe en Xuntos imos a falar de influencers. E ollo porque non fai falta ser unha persoa nova para ser unha estrela das redes sociais. Vémola agora. Como é? Baile, Pili, xa empezou o programa. Bueno, por favor, o noso baile, Rocío, xa o viron Bueno, vaya programa de Mosose. Vos, Pili, que pensabades entonces cando viades con todo este despliegue? Eu creo que como artista, eu creo que era a persoa máis elegante encima do escenario. Sempre salía impecable, chica. Co seu reloj de pulsera, sí, porque debe ter unha colección impresionante, porque sempre salía con un distinto. Eu fíjome en esas cousas que me encantan, pero sempre innovando. Eu penso que para os galegos Juan Pardo deixou unha pegada espectacular. Está aí e sigue deixando, porque as súas cancións non se deixan de cantar. Claro, eso que fan, non, os grandes sempre. As cancións del, seguido, Levos no ese do coche e todo, por todo. Encántame, a min, que maravilla. Sí, non digo con tanto cariño, o meu amor platónico, Iso lógico. que está ali o meu marido, Ai, pero eso non ten nada que ver. Pero tu marido se parece a Juan Pardo? No. O tu marido se parece algo a Juan Pardo ou non? No, quen lle dera, xa quixera. Xa quixera ser como a él. Bueno, ter o tipillo del. Ha de ter outras cousas millores, verdad? Boa persona é, pero o tipo de Juan Pardo non te. Bueno, non se pode ter todo na vida tampouco. Non, pero a mí encántame. Claro, que Juan Pardo entón, Pili, é que rompía corazóns. Ai, sí, chica, además tiña uns ollazos que enamoraran. Amor platónico meu non, pero que o admiraba como artista un montón. E velo, xa che digo, sobre todo esas navidades cando encendías ca familia toda, eses especiais que facía na nosa televisión de Galicia, bueno, quedabas embobada, porque... Sí, ese xeito que tiña él, non? De mirar aí a cámara. Enamoraba, verdad? Enamoraba, eu cantar a gracia que ten cantando. Sí, o seu carisma. Bueno, estamos vendo todo o tempo esa porta. Enseguida iremos aí a petar porque aí detrás agárdanos esa exclusiva que lles imos contar, nada, nuns intres aquí en Xuntos sobre Rocío, Juan Pardo. dime quen está, chica, non podo esperar. Hai que esperar. E outra cosa importante, A ver, papá, por favor, sé que estás viendo esto porque te he dicho que iba a estar aquí, así que... Chama Xuntos, Llámanos, que te estamos esperando. Juan, dígache unha cosa, Que alegría nos daría. Juan, pusemos este teléfono vermello exclusivamente para que nos chames esta tarde. 610-772255. Imos a animar, por favor, a Juan Pardo con fortísimo aplauso. Rocío! Esta tarde chame a Xuntos. Rocío, supoño que o teléfono funcionará, non? A ver. Mira, si está en línea, por favor. Da tono. Vale, entonces que chame. Importante. Bueno, qué maravilla. Gracias. Que susto me veis.
Adiós. Susto porque pensei que era Juan Pardo xa, por favor, chámanos. Juan Pardo, chámanos. Estábamos a falar, pero quen sabe, Pili, se hoxe aquí en Xuntos descubrimos o Juan Pardo do futuro. Eu quedo abrallada porque tantos amigos e que falan ben dunha persoa como teu pai, eso é maravilloso, maravilloso. Y raro. Pero sigo dicindo, Juan, donde esteas, chámanos, porfa. Eu estou deseando escoitarte. É o que me decía Rocío, si temos, a ver. Vamos a escoitar, que estou deseando escoitar. Vamos a ver, temos a dous nenos preparados para ser o sucesor de Juan Pardo. Imos co primeiro deles, que se chama, teño por aquí, Gabriel, e nos vai interpretar un temazo. Galicia, un aplauso. Bravo, bravo. Miña terra, eu te traio unha sonrisa e un cachiño de morriña para aqueles que me escoitan noche da terra querida. Miña terra da saudade, cando xa non teña vida. Quero que me leve onda, ti me poidas apertar, miña terra queridiña. Miña nai, nosa Galicia. Moitas gracias, Gabriel. Bueno, qué difícil, ¿eh? Ten que ser cantar Juan Pardo, ¿eh? Sí, é difícil, claro que é No es nada difícil, fácil. pero non é fácil. Bueno, Pero moi ben, Gabi, Muy bien. genial. Parabéns. Maravilloso. pero agora o que toca é seguir escoitando ao noso novo candidato a ser sucesor de Juan Pardo, chamase Juanse, e vai nos cantar que temazo. Bravo por la música. Bravo con la música, siete notas clásicas, forman cualquier clase combinación. Unas son tristísimas y otras son muy trágicas, otras veces son más alegres que el sol. Con sonidos únicos juegan con tus ánimos y provocan cambios extremos de humor. Qué bonito, qué mérito e que teño que dicir. Moitas gracias, Juanse, por vir aquí ao escenario de Xuntos e cantar esta canción tan bonita, Juanse. Gracias. Pasáchelo ben, polo menos, ben? Sí. Bueno, pois enseguida aquí Lis e Pili teñen que deliberar para ver quen dos dous ten máis madeira de sucesor, pero bueno, fixéstelo co corazón, que é o máis importante. Moitas gracias, Juanse. Oye, unha cousiña, Lis, falando de todo un pouco, porque claro, cando viñamos, eu dicíache que, claro, a última vez que vimos o teu pai foi en Xullo, co das medallas de Galicia, e Pili, que o comentábamos esta semana, o ben que se conserva o teu pai, non? Eu quedei flipada cando vin. Sigue sendo guapo, porque xa non é un neno tampouco, pero sigue sendo un señor guapo, además resultón, sabes? Sí. Yo creo que es como el vino. Totalmente. Que mejora con el tiempo. Totalmente, claro que pero sí. creo que unha persoa que ainda hoxe en día pasa pola calle non pasa desapercibido. Te lo digo ya. ¿Verdad? ¿Ves? Cierto, cierto. Imos a reaparición do teu Total. pai Precioso. despois de tanto tempo, ademais con Luz Casal, con Carlos Núñez, con tanta xente querida. Bueno, rapazas, que xa temos aquí os nosos dous candidatos a Eu sucesor. creo que o temos clarísimo, verdad, Pues Lis? sí, totalmente. Eu penso que os dous son merecidísimos gañadores esta tarde, Bueno, por pero Dios. que eso é trampa. No, trampa no. No. É que Fantásticos los
Estábamos de acuerdo as dúas, o sea, que queres que te diga? Los dos, cada uno con su estilo, Exactamente. un rollo, una... Vamos, hombre, fantástico, claro que sí. Maravillosos. Ahora relajademos que xa pasou. Esta vez xa pasou, ahora podes fazer así tranquilamente. Ya se puede respirar. Pero parabéns, que os dous maravillosos. Decisión salomónica, eu non podo dicir nada de Liz e de Pili Pampín. Empate, rapaces, os dous dignos sucesores de Juan Pardo. Temos que irnos a publicidade, pero non poden despegarse da televisión porque Liz Pardo todavía non nos contou esa gran exclusiva que de verdad, dígolo de corazón, vai emocionar a todos os que admiramos a Juan Pardo. Todavía non perdemos a esperanza de que nos chames, Juan, 610-772255, Xuntos Quero Ser Artista, e moito máis, en nada, aquí en Que nos Xuntos. chamen, ao concurso, chamen, por favor. Juan, estamos esperando tamén, chama, por favor. Soraya en Xuntos, a que sí, La camisa de este es... Madre mía. Qué Maravillosa. maravilla, qué maravilla. Bueno, A ver, Juan debe estar moi ocupado que non nos chama. Bueno, eu non perda a esperanza, Pili, Sí, de que bueno, a en ver. calqueira momento este teléfono vermello, Igual está verdad? pinta, que é unha das aficións maravillosas que ten, non? E non se entera. Oye, é unha cousa. Chegada da tecnoloxía, das redes sociais, de internet. E sabedes, por exemplo, a quen vexo eu traballando de blogger, facendo un Get Ready With Me ou un Morning Routine? A Pili Pampín. Bueno. Pili, eu vexote de blogger. Porque mira, cantas, presentas, fas de todo, vales pa un roto, pa un descosido, e digo que tamén valerás para redes sociais. Faltame escribir un libro. Tamén, sí, Bueno, sí, sí. Tamara, por que ás veces asociamos Pili Magda? Porque a veces pasa cos máis maiores, que asociamos traballar como a sudar, a estar co sacho, non? Ser, por exemplo, un influencer parece que é menos traballo. É así, tedes esa sensación? Bueno, que hoxe a xuventud escapa ao sacho, Rocío. Hoxe a xuventud si pode facer outra cousa, A todo que a teña- leira non vai, a verdad, todo que Marta? teña rabo. A todo, tes razón. Ata algo que teña Sí, sí, rabo sí, sí, nada. escapenlla todo. Estades de acordo, rapaces? Sí, pero eu vexo como algo bo, tamén che dixo, porque se podemos evitar traballar, para que non? Claro, e despois, os domingos, entendes? Van á casa de papá e mamá e van un coche así para atrás, porque traen de todo, así lechugas, e patatas, e zanahorias. É máis que levan posto. É máis o que levan E logo posto. tamén hai outro, a abuela Magda é toda unha estrela das redes sociais, si ou non, Magda? Sí, pois Que sí. dixetes? Que cada 15 días facías comida para... 16, pero... Entonces, claro, teño que mirar eu a ver que lles faz de comer. Oiche, pero vou Porque che sempre dicir me unha toca a mí. cousa, non hai naide de fora, Todo é familia. Sí. 4 fillos, parexas, 6 netos. Pero mira, 16. o equipo de xunto xa é a túa familia. Cando queiras, traenos en tuppers, traenos, tío, que queiras que non somos de bodente, créeme. Bueno, o que queda claro que Pili, Alba non levará sacho, pero eu só escoitando as veces que se cambia de roupa, eu xa me gotei. A mí encantaríame, pero non, imposible, A vida de chica. influencer, No, no, Tamara, no. sinto dicirche que sinxela non parece. Vou vos poñer contra as cordas. Que pasou? Porque quero que fagamos... Eles, Sabía Victoria e que non era Fabio... casualidade A ver, que Tamara Tamara, quixera que temos que estiveramos facer? de pé. Non te me asustes, A ver, Pili. Tamara. Non te me asustes que non hai Como cousa que non me non sepas asusto? facer. A ver. Vamos a ver, aquí temos ao xurado de Ategal, a Victoria e a Fabio que nos van gravar un TikTok e nós temos que dalo todo. O que? Eu non firmei eso no contrato. Como que non? Tú tranquila. Vamos a hacer TikTok. Bueno. De bailar non, Magda, como que non obedecemos? Isto foi idea do señor director tamén, non? Isto foi idea miña porque eu vexo sí, vos capaces. sí, no, pero A o ver, director que temos seguro que tamén facer? había tuvo Demostrando ver, que mucho as eu. novas xeracións e a xente máis veterana pode facer TikTok. Veña, Así que, veña, a facemos ver, un baile, este é moi fácil. seguimos, É simplemente Tamara. facer así. E agora non lo mira pra cá, María mira pra aquí. ¡Vamos! Non lo mira pra cá, María mira pra aquí. Teño dentro do meu peito un ramadiño que me da mi saber, oh, piri, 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 que me estoy dando cariño. Piri, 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 piri. Creo que nos están mirando. Vale, Rocío, esta sí, porque como a levo en directo nas miñas actuacións, un piripipi, Manolo, mira pra cá. Iso vai che comentar, Santón. Eu xa vos dixen que era fácil. Iso vai con ventaja. Quiero ser artista, juntos, o protagonista. Con peles farrapos, con grandes centavos de astinto solista que fue suspirar.
o xurado de Xuntos Quero Ser Artista. Ai, Rocío, meu galo, se lle caigas plumas todas, por Dios, todo deixando sin plumas. Que glamour tes, Pili. Tanta historia. É que non hai que te aguante do glamour que ten Pili Pampi. Bella, voume A mangada. nosa presidenta do xurado de Xuntos Quero Ser Artista. Xurado, como está de Rubén, Tania, Pili? Moi ben. Con ganas. Estamos con ganas xa. Expectantes a ver que nos trouxeches hoxe, Rocío. A ver con que nos sorprendes, A semana pasada empezamos con un nivelazo que hoxe teño medo esto. Eu non sei nada, xa sabedes que a mi dirección... A ti tampouco. A mí non me din Pues a nós Pili tampouco. Pues a nós absolutamente tampouco. nada de Mi que madriña. imos a ter esta tarde. Así que emoción máxima aquí no plató de Xuntos a ver quen nos acompaña hoxe. Imos, se lles parece, a dar paso ao primeiro concursante da tarde. Chámase Andrés e ten 25 anos. Andrés, benvido a Xuntos. Andrés, empezas a actuación, ¿ve? The sound that bites. Blackpink in your area. Blackpink in your area. Click, clack, bada bing, bada boom. With it right, turn it more than night, bada boom. With it up, nest on it, bada full of pretty nigga, malo, matata, kika, boom, baya. Hey boy. Sí, que se me desmayaron. Final inesperado, total, Andrés, ven aquí conmigo. Andrés, claro, empezó con tanta fuerza que nin... O sea, xa... No, es un artista. Vir decidido como hai que vir. Así, con enerxía, decisión, co foco posto no baile, moi ben. No, empezou con tanta forza que ahora cando se tirou ao suelo dixo, doulle un parraque ao rapaz. Eu que Pili, ti barallada. sudabas solo con velo. Eu sudaba solo con verte, neno, porque o meu, xa sabedes que o baile, eu decía, ai, mima, como lle dá este home a todo, como moveche a musculatura. Entón, como se chama este baile? Danzas urbanas. Danzas urbanas, perfecto. Tes que estar bailando, imagino que bailas desde pequeniño, ¿no? Sí, desde los 8 años. Andrés, Sí, sí. Na Mira, actualidade- Rocío, toma este micro, cariño, porque si non non oímos o que nos di o A noso ver, compañeiro. tes toda a razón, Ai, Pili Pampín. ok, mira. Menos mal que estás en Xuntos, Bueno, Pili. ti Tengo no que te dicir digo, un aplauso aplauso para fuerte Pili para Pampín. Pili Pampín, Dios mío, querido. Ven aquí, Andrés, ven aquí, porque queremos charlar un poquinho contigo. Ponte aquí para que te vexa ben toda Galicia, que dicía que tes que bailar, imagino, desde pequeniño para facer estos pasos, ¿no? Sí, sí, pues actualmente estoy bailando desde los 8 años. Ha sido una trayectoria muy larga. Yo creo que esto es como la vida. No paras de aprender. Como te chamabas? Porque ti de Santa Comba non eres. Como te chamabas? ¿Cómo así? O sea, ¿de dónde soy? No, sí. ¿De dónde ves? De Colombia. De Colombia. Sí, sí. Oye, Andrés, Sí. ti enseñaría yo unos pasiños de baile aquí a Pili Pampín, porque... Ni idea, no. Pili, non te atreves, veña, Teño Tania. unha hernia tocada. Mira, Algo faciliño. por favor, eu... Pili, ti non? Que? Eu quero dar aí un... Nos queremos aprender. Dalle, Sí. dalle. Veña, Tania, Rubén, Dale. aquí Mira, un porque aplauso. imos a aprender uns pasos pa orquesta. No somos máis de merengue, cumbia, Sí, pero hai que aprender tal. de todo, Tania. Danos Dale, unha dale, Niños noción. dale. así. Veña. A ver, Así, eu vin que te facías así. uns aplausiños do público para animar aquí un poquinho. Va. ¡Qué flow! Pili, ¿cómo estás vendo esto? Eu de aplaudir. Puso fácil, o puso A moi ver, fácil. esto está fácil, porque eu Un imaginaba aplauso que íbamos a moi forte facer para aquí Andrés, algo que para Tania. Rubén e Tania, o casting hoxe non pasades, Hai que Outro ensayar día, un pouco. outro Gracias, día, Andrés. Pili. Bueno, qué maravilla, encántame porque Andrés veu, actuou, foise un tío decidido, Sí, eh? sí, é moi ben. Gustoume. Moi boas tardes, un aplauso para a nosa seguinte concursante que se chama Nuria, verdade? Nuria, xurado, aquí teño a esta concursante misteriosa
que no sabemos todavía. Bueno, tengo un micro, así que imagino que va a cantar. Nuria, de onde ves? De Coruña. De Coruña. Bueno. E cantos anos tes, miña reina? Si non é moita a pregunta. Cantos anos tes? A túa idade? Sí, 47. 57. Nuria, pois estás como de 15. 47. E que nos vais a facer hoxe xuntos? Pues como me dijeron, ¿no? Que cantara ópera. Acércate ao micro, fai favor, si non te escoitan na Como casa. me dijeron que cantara ópera, yo aparte de ópera también canto Carpenters, que me encantan los Carpenters. Sí. Y bueno, otros géneros. Pois vamos a escoitar Un artista cantar completo. ópera para que nos alegres a tarde. Veña, Venga. Nuria, en xuntos. O escenario é todo teu. Oye, perdonad una cosa. Yo desde aquí, antes de empezar, quisiera decir, si alguien me escuchara, ¿no? Y le gustó, que, pues, no sé, que me diera una oportunidad para cantar en algún evento, en alguna fiesta, ¿no? Pues En claro que sí. bodas, comuniones, hay que promocionarse BBC, un poco, ¿no? BBC, Nuria, partidos y comuniones. estás no foro adecuado. Xuntos en directo, 617722255. Os que queirades que vos ves a Galicia inteira, este é o voso plató. Ven, Nuria, Muchísimas a cantar. Gracias. Madre de Dios, es sin anestesia. Increíble. Nuria, moitas gracias, qué bonito. Bodas, bautizos, comunións, decía Nuria. Sí, a mí esto sí, sí, pareceme... Mira, eu cando vin entrar, así polo look que traía e tal, pensei que viña a cantar pop ou que viña a cantar, porque dixen, pois ven así como guerrera e tal. Non me esperaba para nada que cantase ópera. O sea, foi unha sorpresa total. Que outro xénero dixeches que cantabas? Carpenters. ¿Eso qué? Un dueto de estadounidense, ¿no? De los 70-80. Si quieres os hablo. Un cachillo, pero Sí, rapidito, sí, que vamos venga. mal de Sí. tiempo, Por vamos mal de ejemplo, tiempo. el conocidísimo Close to You, ¿no? Que... Canta con él igual así. Sí, el conocidísimo Close to You, por ejemplo, a capela un poco voy a hacer. Why do bars suddenly appear every time you are near? Just like me, they want to be close to you. Why do stars fall out from the sky every time you fall? O por ejemplo el trozo de... Nuria, qué bonito, de verdad. Nos chegou o programa contigo. Qué regalazo esta tarde terte. Gracias por vir asuntos en directo. Yo, si queréis, canto Creo, un trocito xurado, que temos Pero que que temos esperar, máis Nuria, participantes. os nosos seguintes participantes. Pero, Nuria, que hai unha cosa moi importante. Que se pasamos esta fase maña, volvemos a terte asuntos en Claro. directo. Así que un aplauso moi forte para Nuria. Claro, que ten este escenario xurado que cando De verdad, chegades que, aquí claro. non nos Non quere marchar. queremos máis marchar. logo. quere decir. E agora quero presentarvos xa a nosa seguinte concursante, que voume arrimar así, pouquiño a pouco, porque está aquí xa preciosa, sentada, cunha pandeireta, chámase Sara, verdad? E ten 12 anos, un aplauso moi forte para Sara. Xurado, que vos parece a nosa seguinte Sara, concursante? tes 12 niños. E a que viñeches a facer ao plató de xuntos?
Aléjate ao micro como a Galloso. Tocar a pandeireta e cantar. Ole! Vas a clases de pandeireta? Sí, dende os 3 anos. Ai, de onde eres, amor? De Padrón. De Padrón. Ai. Mira, bailas na terra. tamén baile tradicional ou solamente tocas a pandeireta? Tamén baile galego. Tocas todos os paus da música tradicional, entonces. Moi ben, moi interesante. Pois eu estou desexando escoitarte, Sara. Sara, o esteario teu. O paxaro de María anda nas miñas cereixas. Come paxariño, come e de veras que me deixas. Rumbamba, rumbamba, coa airiña voume mamar. Rumbamba, rumbamba, coa airiña voume mamar. E agora que vai a miña moreniña resalada. E agora que vai a miña túa non vale nada. Rumbamba, rumbamba, coa airiña voume mamar. Rumbamba, rumbamba, coa airiña voume mamar. Xurado, Sariña de Padrón, Qué bonito, Sara, qué bonito. Sara, aparte de ir a clases de pandereta, non sei se te preguntou antes Rubén, se te preguntou non me acordo, vas tamén a clases de canto? Non. Nas clases de pandeireta aprendo canto. Bueno, é que tamén a veces Música tradicional galega. fago algunha pregunta, chico, que non Tania, hai ten que centrar sentido. a cabeza, De verdad. Eu que non regulo a veces. Pois moi ben, Sara. Gústame moito que as novas xeracións collan a pandeireta na man. Exacto. Me encanta. Como Mira. cantaban as nosas trasueiras. Sí. Eu teño unha fillada e gustaríame que tenga agora 6 anos que fora como a ti, que toque os instrumentos da terra, que descubra un poquinho a cultura e que, además de estar nas raíces, que a deixes aí para fora, a nosa tradición. E como que me clue o rum-pa-pam, rum-pa-pam. Non. Qué bonito. Damos micrófono, Sara. Deixáchenos maravillados ca túa pandeireta. Sara, vaise do plato de xunto. Ai, que bonito, Sí, qué chulada. Que importante, verdad, deixar espazo a nosa Exacto. cultura. Que nos chamen, Rocío, que nos chamen, que estamos deseando ver. Asuntos. Creo que xa Que está veñan con a Yaiza. concursar. Sí, xa no, que xa temos aquí o noso seguinte concursante. So teño de ti que te chamas Diego, que tes 27 anos, xurado. E non sei que nos vas a facer. Vamos a escoitalo. Veña, Acércate ao micro, Diego. Bueno, eu encontrei outro día dos veciños falando de Pili Pampín. Xa ti decides se ben ou mal, vale? Bueno, pois eu comprei o Jalo outro día. E o Jalo resulta que me canta sempre me canta de noite. Entonces eu estou desesperadísima, porque eu, claro, eu marcho pa cama, e deítome, e o Jalo a mellor a cuarto de hora ou media hora, e despertache sobresaltada, non é? E hai veces que hasta me voume pola braja. Entonces ti, Manolo, si foras ti, que lle farías ao Jalo, Dios mío? Eu, se de verdad se fora meu Jalo Pili, levaba yo pa Pili Pampín e a veces me maestraba ela, porque claro, a ver, a min pasoume un caso parecido cunha cabra no confinamento e puxenlle aquí en Barreiros. Pero ahora poder salir, pois leva ya Pili Pampín a ver se che soluciona ela coa mellor cantando e o Jalo canta, pois ao mellor cambia cho conto. Bueno, pois se tomo ya a palabra, Pili, pa semana, pois se igual, se tes un huequiño che ben, vale, levo cho Jalo hasta ali e a ver se és capaz de que cante de día, molle. Moitas gracias, que bonito. Un Jalo. Un Jalo de Pili está dando moito xogo, Pili, un imitador de Pili Pampín. Esto era algo que eu non me esperaba, Maravilla. Diego, imitas a gusta- personaxes da televisión de Galicia, gústase contar artistas como chistes, Pili. Sí.
Pili Pampín, bueno, pois poderías chegar a facer. Espera, Diego. Ai, Dios mío, eu e o micro. A ver, decía que gustache entón imitar a personaxes, eres cómico tamén. Sí, bueno, a ver, a Pili, pois, todo é poñerse, pero, bueno, empecé co conto dos tonechos, xa, imagínate a porrada de anos que hai deso, e agora, bueno, pois teño tanto personaxes da Gallega como teño de Telecinco, Boris Izaguirre, está, bueno, Matías Pras, Pedro Piqueras, bueno. A ver, Como farías a Boris? márcate un Boris. Pili, propóñoche algo mellor. A ver. Eu quero unha conversación de Pili con Pili. Buenísimo. Por favor. Sí, por favor. Pili. Non nos liemos, Rocío. Veña, Pili, Veña, Pili. Venga aquí, non? É que a ver, estamos co teu imitador. Vete a falar con Pili, Pili. Ainda non a teño. Bueno, pero máis ou menos. A Así, min é que Pili é unha muller moi inspiradora. Sí, A ver, é que Pili é inimitable, as cousas como son. Pero, bueno, poderíamos intentalo na siguiente se hai oportunidade, pero, bueno, se queres un debate, por exemplo, podémoslo facer entre Boris e Pili. Veña, a ver, dalle aí, un debate veña. internacional. Que faz aquí en Galicia, Boris? Pues la verdad es que me ha encantado aquí de Galicia, me encanta todo de Galicia, sobre todo lo que me encanta es el marisco gallego. Y a ti, Pili, ¿qué marisco te encanta a ti? Almeja. Pili, que marisco che gusta di? A min gústame todo, esa é a pena, Boris. A min desde a mexa hasta o cangrexo gústame. ¿Te gustan las parrochas, Pili? Que he escuchado hablar de ellas. ¿Las parrochas te gustan? Me encantan as parrochas, me Bueno, encantan un as aplauso, parrochas. por favor, para este diálogo delirante entre Boris e Pili. Bueno, teléfono do programa, Pili, 610772255, porque sabedes, en Xuntos hai oco para imitadores, para, en fin, bailaríns, cantantes, de todo. Diego, moitas gracias por vir a Xuntos. Que fame me deron esas filloas, rapaces. Ahora aquí un platiño. Que traen unhas pouquiñas. Filloas pro equipo de Xuntos. Qué maravilla de ambiente aí en Vimianzo. Bueno, rapaces, chega o momento da verdade, veredicto. Pili, Como dime. presidenta deste maravilloso Desta xurado, comunidade. desta comunidade, pois decir que foi un placer recibirvos a todos neste plató, que se anima a xente, que o pasan pipa, pasaste todo ben esta tarde, verdad? Pero un deles, pois, ten que deixar o programa, sintindo moito, pero que non é que non o faga ben, sino porque por afinidade Claro. dos tres decidimos que era mellor que mañán viñeran uns outros tres, vale? Con estas, vamos co primer concursante. Con Andrés, puntuación para Andrés. Con Andrés. Tania. Empezo eu? Sí. Bueno, Andrés, gustaronme moitísimo os teus movementos, vamos, quero unhas clases a la de ya, pero eu creo que, si no caso de que pasases mañá, quero tamén, xa que é música urbana a que bailas, faltoume aí un chisquiño de movimento polo suelo, sabes? Eu hoxe vou dar un 6. Bueno, moi ben, 6 de Tania, ben. Pois mira, Andrés, bastante coincido coa miña compañera Tania. Eu vou che dar tamén un 6. Moi ben. Eu vou che dar un 6 que a intención de que mañá nos traigas algo urbano pero totalmente distinto, vale? Un 6. Moi ben. No caso de que estiveras, No claro. caso de que estiveras, claro está. Porque hai que facer a suma total. Andrés repite. Veña, vamos coa puntuación de Nuria. De Nuria. 18 puntos para o noso primeiro concursante. Imos, que emoción, Nuria. coa segunda votación. Nuria. Nuria, a min xa o dixen antes, sorprendechesme moitísimo, si que é certo que, creo que cantar ópera é un xénero moi complicado e que conleva moitísimo estudio, fixéchelo moi ben, pero a seguir mellorando, a seguir estudiando, vale? Eu vou xa dar hoxe un 5, vale? Moi ben, un 5 para Nuria. Rubén. Eu estou bastante de acordo en todo o que di a miña compañeira. Chico, creo que ten... como a vez que nos poñemos de acordo ti máis eu? Poucas, a verdade, pero sí que teño que dicir que tes un instrumento vocal moi bo. O que pasa é que eu creo que hoxe non foi o teu mellor día, sí que gustaría verte igual outro día, pero este é un concurso, entonces hai que fixarse no que pasa no momento, vale? Miña nota é un 5. Moi ben, un 5. Eu quero decir que este concurso, por favor, a xente que este véndome nas súas casas, que o que non poidan facer noutros concursos en ninguna outra televisión, mesmo na nosa, que nós sí lle damos a oportunidade de que veñan aquí a ensinarnos o que queiran. Ahora eu vou con Nuria. Nuria,
asombrachesme moitísimo cantando por ópera, que queres que che diga? Cando te vin salir ao escenario, a vestimenta que levas, dixen eu, vai cantar algo de Barbie, seguro. Eu de Shakira pensei, vina con ese algo así. cinturón. Digo, por máis moderna e máis... Eu vou che dar un 6 esta tarde. Moi ben, un aplauso para Nuria. 16 puntos para Nuria. Ai, que emoción. Ai. A ver. 18 para Andrés, 16 para Nuria. E imos saca nosa Benxamina da xornada con Sara. Veña, Tania. Sara, sigue así, sigue estudiando como estás estudiando, porque o fas de maravilla para seguir mellorando e para ser, oye, mira ti o que dicíamos outro día, que as tanxugueiras marcaron un antes e un despois. As novas xeracións están volvendo a coller a pandereta. Un 8 para ti. Moi ben. E porque nos gusta que as novas xeracións collades a pandereta e porque queremos ver como creces aquí artísticamente con nós, eu vou che dar un 8. Moi ben. Sara, eu, porque eres moi noviña, e me encanta que xa desde pequeniñas aprendades o noso folclore, tocar a pandereta, tocar a gaita. Eso para min é maravilloso, porque ahora todo o mundo, xa ves, con tanto internet, todos queren parecerse ao reggaetón. O reggaetón é mover a cacha. Ou a Aitana, Total. todos queren cantar así, pero nadie quere tocar os nosos instrumentos. A mí pareceme maravilloso. Eu vou che dar un 9 esta. Un 9. Toma ya, toma ya. O primeiro 9, ademais da tarde, 25 puntos para Sara. Imos a recopilar como vai a puntuación. Andrés, 18 puntos. Nuria, 16 puntos. E Sara está en cabeza agora mesmo con 25 puntos. Queda un concursante por coñecer a súa puntuación. Lembrovos o teléfono do programa, o que dicía Pili Pampín. Queremos escoitarvos a todos. 610-7722-55. Imos a coñecer cal é a puntuación do xurado para o noso cuarto concursante. Diego, Tania. Diego, que tal? Mira, gustoume moito o teu humor, as túas imitacións, pero que fas imitacións de personaxes de televisión de Galicia, pero gustaríame que ti tamén te inventases unha personaxe que fose túa propia, vale? E gustaríame que se pasases, estaba falando como se fose eu a concursar, se pasases á seguinte fase, fixeses unha personaxe túa propia. Eu hoxe vouche a dar un 6. Moi ben. Estás exixente, Tania. Queres aí que o chaval invente? Mira, eu vou a quedarme con que quero descubrir máis persoases dos que estés dentro, vale? Cantos podes facer e a ver con que nos sorprendes. Quero darche esta tarde un 7. Un 7. Un momento, Pili, vamos a recapitular. Vamos a recapitular, porque é que a cousa está interesante a esta hora da tarde. Andrés, 18 puntos, ahora mesmo. Nuria, a nosa cantante de ópera, 16 puntos. A Benxamina, Sara, que nos deleitou aquí cos seus acordes galegos, 25 puntos. E agora mesmo, Pili, nas túas manos está quen se queda no concurso Xuntos Quero Ser Artista e quen se ten que ir hoxe a súa casa. Pili. Eu quero agradecervos semejante responsabilidade, porque, de verdad, es que lo mío... Es un papel facilísimo, Pero mira, Pili. hoxe teño moi claro. Hoxe teño claro porque vexo tan complicado que faz, Diego, imitar non é fácil. E sobre todo imitar a Boris Izaguirre. Pili Pampín tampouco é fácil de imitar, porque esta ten... Hai días de sí, días de no, depende. Pili, ti es consciente de que nas túas mans está que un destas persoas se vaya a súa casa. Que beso te moi... Eu tamén, cando acabo este programa, tamén marcho para a miña, Rodrigo. Non sei. Eu tamén concursei a dous. Pois fun para a casa. Non, o que decíamos de Juan Pardo, hai que curtir a xente, non? Que sí, hombre, claro, que sí. Veña, Claro. veña. E a vida do artista non é fácil. Nada. Non é fácil. Que penso que todo é moi bonito. Sí. O malo, non debe ir fora cando sala. Sí, eso dixo eu. Veña, Pero veña. gustoume moitísimo. Eu vouche dar, Diego, esta tarde, para ti, un 8. Toma ya. Pois
Os resultados 6:34 minutos da tarde están claros. 21 puntos para Diego. Polo tanto, Andrés 18 puntos, estános vendo nas súas pantallas. Nuria 16, Sara 25 e Diego 21. Polo tanto, hoxe con toda a nosa dor, temos que despedir deste plató de xuntos a Nuria para que pida un fortísimo aplauso. Andrés, Sara, Diego, vémonos mañana. Onde? Aquí, en Xuntos, mañá domingo, 3:30 da tarde. Aquí, todos bailando, disfrutando. A vida é mellor. Xuntos, vamos para allá. Dímelo, mami, ¿qué haces tú llamándome a mí? Si ayer te vieron enredado como una domi. Yo tengo un tigre que me sé que parecía lo